Bueno, podemos empezar entonces xa. Bueno, bons días a todos e a todas. Esta comparecencia é para dar conta da reunión que acabamos de ter o Grupo Municipal Socialista co presidente da Zona Franca de Vigo para tratar asuntos que creemos de vital importancia para o Concello de Pontevedra. Como todos vostedes se imaginarán, unha das cuestións que máis nos ocupan e nos preocupan tanto o Grupo Municipal Socialista como todo o Goberno é a cuestión do emprego e da dinamización económica do noso Concello. E aí teño que agradecer que o presidente da Zona Franca, David Regades, teña sido tan receptivo ás nosas peticións de reunión para buscar fórmulas que nos permitan colaborar para mellorar a situación económica e a situación do emprego na nosa cidade. E dentro deso, a reunión de hoxe, que se marca dentro de outras que pretendemos manter ao longo do tempo de forma periódica para ir avanzando, creemos que sirve tamén para establecer as bases de unha colaboración importante de cara a buscar alternativas que nos permitan que Pontevedra siga avanzando. Falamos, en primeiro lugar, de incrementar a colaboración en materia de propostas que axuden ao emprendemento en Pontevedra. Aí xa temos iniciado unha colaboración xa fai algún tempo a través da feira Pontap Store, onde colabora a Zona Franca, e que pretendemos ampliar, vamos a estudiar outras posibilidades dende a Concellería de Promoción Económica e Emprego xunto coa Zona Franca, evidentemente, vamos a estudiar outras posibilidades de colaboración de cara ao futuro para todo aquilo que signifique mellorar ou potenciar o emprendimento en Pontevedra. Falamos tamén dun tema que creo que é crucial e que logo explicará David máis polo miúdo, que é a participación na elaboración dun plan estratégico e operativo que se vai a facer dentro da Zona Franca en toda a provincia de Pontevedra, que se vai a facer estructurado por comarcas e onde se nos ofrece a posibilidade de participar para que Pontevedra sexa tamén analizada dentro dese plan estratégico e se busquen os recursos e as vías de crecemento económico que un plan pode axudar a desenvolver. Creemos que é vital para Pontevedra coñecer as súas ameazas, as súas deficiencias e tamén as súas fortalezas para poder orientar o camiño de futuro. Por tanto, agradecemos profundamente a Zona Franca que conte tamén con Pontevedra para figurar dentro dese plan estratégico que está nestes momentos en proceso de licitación e que, en un plazo moi breve de tempo, comenzará a desenvolverse en toda a provincia. E logo vos explicará máis polo miúdo os detalles deste plan o propio David. E logo falamos, como non, porque sempre está presente, falamos de ENCE e falamos da situación actual da factoría e da situación futura da factoría. E teño que tamén agradecer neste sentido a disposición que dende Zona Franca ten o seu presidente a participar en todas aquelas mesas de negociación e de diálogo as que o poidan chamar para aportar todo o que se pode aportar desde Zona Franca. Creemos que é importante, polo vínculo que supón tamén de conexión co Goberno do Estado e tamén pola implicación que supón para resolver un problema que temos en Pontevedra, na provincia de Pontevedra e en xeral en toda Galicia, porque a situación de ENCE é unha situación que afecta a máis que a factoría de Pontevedra, tamén afecta o plano forestal de Galicia. Por lo tanto, esa axuda, esa intención de estar e de axudar que pon sobre a mesa a Zona Franca, creo que é un elemento de moito valor, un elemento novedoso, que significa que hai unha implicación absoluta por parte do Goberno do Estado e de todos os organismos que conforman o Goberno do Estado de sacar adiante unha solución que pase por que ENCE
pois se vaya da ría de Pontevedra, pero manteña a súa ubicación na comarca de Pontevedra e, por tanto, que siga generando empleo, a ser posible todavía máis empleo con máis valor engadido. Estamos en un momento tamén importante e un momento novo que é o provocado pola pandemia e os fondos que van a vir de Europa. É unha posibilidade que tampouco podemos perder. Creo que temos que tamén que valorar eses proxectos que se poden presentar para captar fondos europeos. É unha mágoa que dende a Xunta de Galicia non se teña pensado en ENCE á hora de presentar esos proxectos. Nos lle reclamamos á Xunta de Galicia que deixe de poñerse de perfil, que deixe de facer críticas e que asuma que ten as competencias en materia de política industrial e en materia de política medioambiental, que aporte máis que críticas, que aporte solucións, que plantexe ideas, que se sente a negociar cando se xa convocada con boa vontade, non coa vontade de boicotear ni de sabotear, senón de asumir que estamos ante un problema que afecta a moitos traballadores e traballadoras e ao que lle temos que buscar unha solución. Dende o Concello de Pontevedra, dende a Administración do Estado, dende Zona Franca, estamos abertos a esa negociación con toda a honestidade, con toda a boa vontade, coa idea de conseguir sacala adiante. Esperemos que dende a empresa e dende a Xunta de Galicia estean nesa mesma liña. Reiterar o noso agradecemento por esta disposición e esta disponibilidade mostrada por Zona Franca para colaborar, porque nos parece moi interesante que todos aqueles que poidamos sumar, sumemos. E creo que poñer en valor unha situación diferente e nova que é a mesa de negociación, unha cuestión que xa se plantexou polo Grupo Socialista fai 2 anos e medio, naquel momento nadie creía nela, agora, 2 anos e medio despois, 2 anos e medio que temos perdido xa, pois se recoñece que é a única solución, o diálogo e a negociación. Nós somos conscientes de que non é fácil, pero tamén somos conscientes de que se todos empuxamos atoparemos unha solución. E hoxe a axuda que dende a Zona Franca se nos presta creo que é un tema de máximo valor, porque supón, repito, unha implicación de todos os organismos posibles na búsqueda dunha solución para os traballadores e traballadoras e para a actividade industrial e para a actividade económica dunha empresa como é ENCE. Por lo tanto, o meu agradecemento, o noso agradecemento por esta disponibilidade. E por a miña parte, nada máis, reiterar o meu agradecemento por esta visita e esta reunión, que non vai a ser a última, é a primeira de reunións que se van a producir ao longo do próximo ano a medida que se vaya desenvolvendo o plano estratégico, e paso a palabra a David Regades para que vos explique un pouco máis o tema máis polo miúdo. Bo día a todas e a todos e gracias pola vosa presencia. Gracias, Iván, gracias, Yolla, moitas gracias, Tino, por invitarme a estaros aquí con vos en Pontevedra. O primeiro que tratamos foi a materia de emprendemento, a preocupación que dende as áreas de goberno dirixidas por Yolla, por Iván e por Tino teñen sobre o emprendimento e sobre o empleo na cidade de Pontevedra. E aí, que xa iniciamos dende fai tempo líneas de colaboración, o que queremos é profundizar nesas líneas de colaboración e proxectos tan ambiciosos como que ten Zona Franca, como Vía Galicia, Vía Exterior, Vía Mar, incluso Vía Cultura, que teñan unha huella máis importante aquí na cidade de Pontevedra. Porque estamos convencidos que Pontevedra é a segunda cidade da provincia, que ten moita forza, ten moita fortaleza, ten moito talento e tamén dende a Zona Franca queremos aproveitar todo ese talento que emerxe aquí na cidade de Pontevedra. Outro dos temas que vimos foi crear as líneas de colaboración para ese plan estratégico que queremos facer na comarca de Pontevedra, na cidade de Pontevedra, como capital de comarca e a importancia que este plan ten. Este plan ten distintas fases. A primeira fase será facer un DAFO e que queremos facer que a colaboración vai a ser un contrato con unha consultora que vamos a adjudicar nestes días que nos quedan ata final de mes e, de alguna forma, no momento que este contratado, vamos a ter unha reunión
co grupo de goberno para ser capaz de marcar as líneas estratégicas para ese plan para facer nunha primeira fase unha DAFO, as fortalezas e as debilidades que ten a cidade de Pontevedra, que ten a comarca de Pontevedra, e desas oportunidades vamos a facer, desa DAFO despois e dese estudio, vamos a facer uns workshops, vamos a facer unhas reunións que aquí as distintas concellerías, o portavoz Tino nos dixo que vai a propoñer o Concello que esas workshops se realicen, que a faremos con cidadáns, que a faremos con asentes sociais e que faremos tamén con empresarios e se van a facer nas instalacións do Concello aquí na cidade de Pontevedra. Unha vez teñamos ese estudio, esa DAFO, unha vez hayamos consultado, vamos a facer tamén, con esas fortalezas que ten a cidade de Pontevedra, un análisis de casos de éxito que se hayan realizado tanto en España como en Europa como en outros países. E, de alguna forma, ver como eses proxectos de éxito se poden trasladar, se poden implantar aquí na cidade de Pontevedra. Unha vez definido todo este plan estratégico, nos vamos a marcar as líneas, as ambicións, os valores, as líneas de actuación e os obxectivos dese plan estratégico. E o vamos a facer tamén cun plan operativo. Unha das cousas que nos decía Tino nesta xuntanza era que había moitos plans estratégicos, moitos estudios en moitas cidades, en moitas vilas, e que despois non chegaban a desarrollarse ou non chegaban a aplicarse. Co cual, unha das demandas que nos facían era que se fixera un plan operativo e, ao mesmo tempo, que tuviese ese plan operativo un cuadro de mando para monitorizar todas as accións. Creemos que iso é fundamental. Dese plan operativo tamén se van a analizar todas as axudas que poda haber, axudas autonómicas, axudas estatais e axudas europeas para, de alguna forma, dende o público e dende o privado, con unha estrategia clara que é a creación de empleo de calidade, darlle máis fortaleza pois a este territorio, darlle máis fortaleza a nivel económico, a nivel industrial, a nivel de empleo á cidade de Pontevedra. É un estudio ambicioso, é un proxecto, un plan estratégico ambicioso e que nós, sin a colaboración do Concello de Pontevedra, non seríamos capaces de facer. E estamos convencidos que é unha forma de fortalecer a cidade de Pontevedra, de marcar unha folla de ruta de cara ao emprego, de cara ao futuro. E é verdade que tamén nesta xuntanza hemos falado de ENCE e do futuro de ENCE. Fai meses que Tino me arrancaba o compromiso. O teniente de alcalde de Pontevedra me arrancaba o compromiso de que a Zona Franca se constituía unha mesa e se invitaba a Zona Franca a participar, a aportar, a dar ideas, que participásemos nela. Ese compromiso sigue en pé, seguramente ese compromiso Tino con máis forza que nunca, porque creemos que non se pode perder a oportunidade histórica que estamos vendo nestes momentos cos fondos New Generation Europe para fortalecer a economía, para fortalecer a industria. A verdade é que non entendemos, non, como a Xunta de Galicia nestos fondos de recuperación económica, que para que nos fagamos unha idea, nunca vamos a ter tantos fondos públicos, tantos recursos públicos para a industria, para a reindustrialización de Europa. E claro, e Pontevedra é clave nesa reindustrialización de Europa como nestes momentos. Moi por encima daquel plan Marshall, daquel plan de recuperación económica que se había feito no século pasado. Creemos que temos que ser capaces, entre todos, entre a colaboración público e privada, de facer unha ENCE máis moderna, unha ENCE máis sostible e unha ENCE máis respetuosa co medio ambiente. E si, unha clave a temos definida. ENCE non pode seguir na ría de Vigo, na ría de Pontevedra, pero ENCE sí que ten que seguir na comarca de Pontevedra. Hai que buscar unha ubicación para que non só se manteña o emprego que nestes momentos está traballando en ENCE, senón que ten que ser unha fábrica moderna, unha fábrica innovadora e unha fábrica que deixe máis valor engadido aquí na cidade de Pontevedra, aquí na comarca de Pontevedra. Temos que ser capaces de non só facer pasta de papel, senón facer produtos elaborados e, ao mesmo tempo, eso xenerará
máis riqueza, ao mesmo tempo xerará máis emprego e tamén vinculado a unha política forestal que fará máis sostenibles tamén os nosos montes. Para nós, para a Zona Franca, foi unha reunión moi positiva, unha reunión moi produtiva, que eu seguramente creo que gracias ao esforzo destes compañeiros de Joia, de Tino e de Iván, pois van a facer que a Zona Franca pois teña maior presencia en Pontevedra, na cidade de Pontevedra. Iso vai repercutir seguramente, como fai no resto do territorio, no emprego, vai a repercutir na economía. Para que nos fagamos unha idea, nestes momentos máis de 600 empresas están en só desarrollado pola Zona Franca de Vigo e máis de 20.000 traballadores están traballando nas áreas creadas pola Zona Franca de Vigo. Queremos que este é o primeiro paso de moitos pasos que vamos a dar xuntos co Concello de Pontevedra. Para min, como delegado da Zona Franca de Vigo, é un placer, é unha satisfacción estar aquí, é un placer facer economía e facer tamén cidade de Pontevedra, comarca de Pontevedra. Non sei se hai algunha pregunta. Nos creemos que os que teñen competencias en materia industrial, en materia económica, teñen que ser capaces de mirar unha das líneas que nestes momentos teñen os fondos europeos é a de innovación, que, sin dúda ninguna, é unha das claves que ten que ter a nova ENCE. Unha das líneas é a sostenibilidade e o medio ambiente. Está claro que nestes momentos ENCE ten esas características para poderse presentar. E outra das líneas é a reestruturación, a recuperación de industria en Europa. Eu estou convencido que consolidar ENCE e consolidar unha ENCE con máis valor engadido que poda xerar novos produtos, pois cumpre tres dos requisitos fundamentais que nestes momentos está marcando Europa para poder ser beneficiario das subvencións. E despois, claro, con unha empresa que ten un potencial de emprego aquí na comarca de Pontevedra, na cidade de Pontevedra, importante, co cual reúne todos os requisitos para poder facer un proxecto. Aí, a Zona Franca de Vigo, se ENCE, se a Comunidade Autónoma, se o Concello de Pontevedra, se esa mesa de negociación que se dice que se vai a establecer, que se vai a crear para mirar o futuro de ENCE, pois eu creo que o sitio, o mellor sitio, non? Para poder iniciar esa senda de facer un MDI, de facer un proxecto para catar eses fondos europeos. Sin dúda ninguna, se se fai con consenso, se se fai con rigor, reúne todos os requisitos para que este proxecto da cidade de Pontevedra sea un proxecto tractor. Eu estou convencido de que ten que haber espacios na comarca de Pontevedra para poder ubicar esa nova planta de ENCE. Eu creo que temos que facer todo o esforzo para que se quede na comarca de Pontevedra. E a Zona Franca ten que poñer a súa visión tamén, os seus recursos, e aí o decíamos na xuntanza, que todos os recursos, todos os mecanismos, todo o asesoramento que sexa necesario por a dispor por parte da Zona Franca para facer que isto sea unha realidade, non vamos a esquetemar en ningún. Ahora lle pedimos ao resto das administracións o mesmo esforzo, que se xunten nesa mesa e de alguna forma seamos capaces de captar tamén para a cidade de Pontevedra pois esos fondos europeos que son tan importantes e fundamentais, non? Moi ben, algo máis? Todo claro? Como agua clara. Bueno, moitas gracias.